A vacinación avanza a bo ritmo en toda a comunidade galega. Despois de vacinar a todos os grupos de idade, a Xunta está realizando agora xornadas para vacinar a aquelas persoas que non puideron recibir a dose no seu momento. Entre estas persoas atópanse 19 usuarios de Cáritas Interparroquial Arousa. Para vacinalos, a ONG e os Sergas organizaron unha xornada no centro de Vilagarcía. Bueno, detectamos que había 19 personas que todavía no habían recibido la vacuna. Consideramos que es algo fundamental tanto para ellos como para el resto de los usuarios y bueno, nos pusimos en contacto con el Sergas, que nos facilitó totalmente esta labor, incluso se ofrecieron a venir aquí, como veis que ya los tenemos hoy aquí, y bueno, la verdad es que considero que es algo muy necesario y bueno, es una necesidad social, ¿no? A vacina que recibiron os pacientes é a de Janssen, co cal non será necesario que reciban outra dose. Hoxe imos por aquí a vacuna de Janssen, que é monodosis, recibirán unhas 19-20 personas aproximadamente, sería a única dosis, sería a súa pauta completase con esta dosis, non necesitarían segunda dosis, polo tipo de perfil que temos, a accesibilidade é moito máis fácil con ese tipo de vacina. Cáritas Interparroquial Arousa realiza esta xornada para que as persoas máis necesitadas poidan estar tamén protegidas fronte a COVID-19. Pues quizás porque es difícil localizarlos, porque bueno, pues son personas que por un motivo u otro pues sus datos no los han podido localizar desde el Sergas o se han puesto en contacto con ellos y no se presentaron por cualquier motivo y ahora bueno, pues les facilitamos el poder hacerlo aquí. Con esta xornada, tamén o Servizo de Vacinación do Salnés cumpre co seu ciclo de saídas para vacinar os colectivos máis necesitados. A vacinación de hoxe é un pouco o colofón final, digamos, de todas as saídas que temos feito desde o inicio da vacinación. Comezamos en decembro coa vacinación en residencias, seguidamente despois empezamos con toda a atención domiciliaria, xa fixemos diferentes asociacións, e agora cumprimos con Cáritas. Segundo indican os enfermeiros, a vacinación en Galicia está nun 90% de poboación inmunizada. Os restantes estánse vacinando esta semana, que son as persoas que non puideron vacinarse no seu momento. Os sanitarios agardan rematar este mes coas vacinacións masivas.